os alumnos de segundo Educación Primaria representarán a obra de teatro Illa Mauricia. Esperamos que vos guste. O que a continuación imos ver é unha historia que ben podería ser real ou non. O cruce cronolóxico de dúas eras, moderna e antiga, non vos fa pensar nun erro ou equivoco, e simplemente atase na situación, a calquera época ou tempo, a calquera momento da historia.
moitos segredos, pero os mariñeiros non saben aínda. Buscando entre as árbores, procuran alimentos e auga, pero sen éxito algún. Ben curiosa. É a illa deserta nadiña. Cada minuto que pasaba máis xente ia aparecendo. Foi entón cando náufragos, colonos e indígenas se dirixeron ao capital daquela illa tan curiosa.
Os novos náufragos póñense a beber agradecidos pola sede que traían e comen da comida que prepara Ramón. E así é como chega a tardiña con ela, como sempre dicía Ana, a música, e póñense a cantar contentos de topar esa fantástica illa de sons e recursos onde todo se parece mesturar. Que mamá de vacío no puedo. Pero